3.500 escolares da Coruña movilizáronse hoxe por un mundo sen guerras e sen violencia. Formaron unha cadea humana no paseo marítimo pola que foi pasando de man en man unha bola do mundo. Un acto para pedir o fin das armas nucleares, a refundación das Nacións Unidas, a fin da discriminación e a violencia. Unha actividade preparatoria da segunda marcha mundial pola paz que sairá de Madrid en outubro e percorrerá 160 países.